Xa dixen antes que había partichelas, pero volvo a repetilo, haberá partichelas, hai partichelas, é o momento das partichelas, e imos comezar por Kiko. Por min? Sí, escolles ti, Kiko. Xa me tocou unha vez escoller. Eu creo que vou coller a número 1. Para empezar polo Pois veña, polo número primeiro. 1, perfecto. A ver que hai detrás do número 1. Dúo! Vale. Pois teño que propoñer un dúo, claro. É un dúo o padriño. O padriño, non sei quen ven no. a vindeira semana, Claro. non sei se ves ti, se ven Claro, Blas. no, creo que ven Blas. Mira, Blas. Ben Blas, a ver a que me vai a liar, porque dixeme, ti vai ali, cando salgas apaga a luz e que quede todo ben. Pero ahora cando se entera que me roubaron a Jay, Sí, pero sí. bueno, tamén estamos contentos porque recibimos a Diego, para nós é un honor poderlle dar tamén empuxe, vamos a axudar en todo o que sea, para que tamén poidas, bueno, pues lucirte. Pois nada, como París de Noia, a canción buque insignia da París de Noia é o Suá Suá. Sí, sí, claro. Eso, bueno, xa o cantei eu no 97, o sea que imagínate, era un rapaz. Entonces, pois nada, pois que faga Blas o Suá Suá con Diego. Con Diego, moi Diego. ben. Así vemos o... Parabéns. Dúo co teu padriño Blas, A ver. co teu novo padriño, para a vindeira semana terás que preparar este dúo. Sí, ben. Colle o micro, e dinos algo. Diego, estás triste? Ah, ben. Estás ben? Ben. Moi Sí? contento de poder Ti cantar. como se dá o de menear a cadeira, porque Blas menea ben a cadeira, Ben. Eso sí que ben. Pois xa está, todo feito. Eso Para sí a que vindeira ben. semana temos dúo con Blas e con Diego, o Suá Suá. Imos con Alejandra, non? Alejandra? Escolle Alejandra, sí. Dous. O 2, veña, pois seguimos. O 2, que hai no 2? Libraches! Xa está ben, Grazas. Lito, como che toco subes ou baixas, bueno, mellor para ti. No, pero a Neste ver, caso. hoxe está curioso porque estamos 1, 2, pois eu vou ao 3. Pois moi ben, Lito. Xa que non hai moi 2 nin 3, o 3. Seguindo o rejorón. Reto. O reto. ben. A ver, o 3. Pois tamén mira, libraches. Ala, mijo, aí quedas. A ver, ollo, Barbazán, porque neste caso sempre lle temos medo subes ou baixas, porque hai que baixar a unha das compañeras que estaría agora na final, pero terías a oportunidade de subir a María, por exemplo. Eu non lle teño medo subes ou baixas. Ah, claro, esquecíame diso, que ti non lle tes medo a nada, Barbazán. A eso desde logo que non. Pois o 4. Porque non che queda outro, claro. O 4, abrimos o 4. Dúo! Un dúo que, compadriño, cantarás ti entón. Pois Barbazán. alégrome que me toque o dúo, mira ti. Sí? Sí, alégrome. Porque teño unha idea que xa tiña fai un par de galas atrás. Sabes a quen lle dou o dúo? A quen? María ahora mismo vai moi ben. De feito, dóeme, aínda que felicito a Lucía e a Virginia porque de verdad que merecen estar na final, pero dóeme moito por María, igualmente sei que vai a chegar á final. Estuvo aí, está a un punto de pasar Sei que vai chegar á final. A un punto. O dúo doullo a David. David. É David máis, dun dúo agora tamén. vais a enterar todo o jurado e todo Galicia do talento que teñen aquí sentado. Ole! Diego, que vas facer ti no dúo? Vas cantar? Non vou a cantar porque ¿No? creo que el ten unha voz moitísimo máis bonita que a miña, porque creo que é un privilexiado ca voz que ten, pero o que si vou facer é acertar no género que lle tiñan que poñerse fai moito tempo. Vou a poñer unha bachata e vou a tocar eu a guitarra. Moi ben! Que maravilla! Bueno, pois promete o vindeiro programa